muller máis importante é... Concepción Arenal, porque foi a primeira muller a ir á universidade e por denunciar a mala situación nos cárceres na súa época. Miña nai Diana, porque é moi traballadora, xenerosa e cariñosa e ata me axuda en todo no que ela non sabe. María Barbeito, porque foi unha mestra pedagoga que loitou para que a escola fora gratuita, aberta e creativa, e tamén por os dereitos da muller. Miña nai Susana, porque me axuda en todo e faime rir cada día. Nós admiramos a Isabel Zendal porque foi moi valente ao arriscar a súa vida e a 22 nenos levando a vacina da varíola ata América. Soraya, miña nai, dame apertas, picos e axúdame a facer o que non sei facer. Carolina Marín, dado que é xogadora de bádminton, a mellor de España e do mundo. Miña nai Merce, porque me quere moito e me axuda en todo o que me propone. Frida Kahlo, porque a ela lle gustaba moito pintar e eu teño o mesmo gusto. Vanessa, miña nai, é a miña favorita porque nos dá moitos bicos, moitas apertas e quérenos moito. Rosalía de Castro é unha muller importante porque publicou o primeiro libro en galego e fixo co seu propio nome. Joaquina García, a Jaxona, de Porto do Son, foi a primeira muller que inventou un traxe impermeable para ir ao mar.